Buenos días. Buenos días. Buenos días. Agradecer a presentación de Ana de Chus, agradecer a Comisión de Información, o Centro de Información a Muller y al Concello de Ortigueira que tivo a iniciativa. Sobre todo, ao Departamento de Historia do Instituto de Ensino Secundario de Ortigueira, ¿no? Que me deu esta oportunidade de falar para vos, para alumnos de ESO de bachillerato, moi interesados pola historia, sí ou non? Se non seguides vosa vocación, vos pasa como a min, que facedes primeiro enxeñería e tedes que finalmente cambiar para historia ou para filosofía, para algo que vos demais. Como profesor, sabe que o tempo na universidade hai que estudiar sempre ao que lle un, ao que a un lle guste máis. O protagonista desta conferencia vai a ser Teresa de Zúñiga, condesa de Santa Marta. Para que entendades a súa vida e obra e morte, iba a decir obra, a súa vida e morte, a súa obra e morte, realmente, vou ler cachos de documentos históricos, porque creo que a educación en historia hai que facela directamente coas fontes, pero tamén porque é a única maneira de que entendades a mentalidade daquela época, que é moi distinta da nosa hoxe en día, ¿no? Aprenderedes ademais, espero que seña así, como traballamos na universidade sobre na investigación de historia, como traballa o historiador cos documentos, logo interpretando, ordenando ese documento e facéndolle as fontes históricas preguntas que teñen que ver co presente que hoxe vivimos, porque a historia que facemos nos a facemos rigurosamente sobre un pasado, pero con preguntas que son de este presente. Por eso espero que a temática que tratemos hoxe vos interese, porque son cuestións relativas á muller na historia que teñen moito que ver co que estamos a vivir e ás veces a sufrir hoxe en día. O primeiro é decir que Santa Marta de Ortigueira foi unha vila medieval, digamos como Vigo, na época medieval. O que pasa que non se desenvolveu posteriormente, no século XX. Pero hai unha historia medieval fabulosa de Santa Marta. No século XIII, fundouse Ortigueira como vila, compartindo o seu nome coa terra de Ortigueira, que tiña unha historia moi anterior, xa, como unha subdivisión señorial. Alfonso IX construiu o castelo en riba dun castro histórico. De ese castelo volveremos a falar máis tarde, e construiu as murallas, das que coido que non queda resto ningún, do que foi esa vila mariñeira de Ortigueira, que se chamaba así naquel momento. A vila de Ortigueira se chamaba igual que a terra, é dicir, que a comarca hoxendía. No século XIV empezou a usarse indistintamente, ás veces Santa Marta, ás veces Santa Marta de Ortigueira, para designar a vila, o burgo, a pequena cidade que se formara aquí no século anterior, é dicir, do ano 1200 en adiante. O de Santa Marta era a advocación, a santa da Igrexa Matriz, que agora está nos edificios do antigo convento de dominicos, pero que antes estaba noutro lugar. Entón, Santa Marta de Ortigueira aparece así na documentación a vila
ou Santa Marta. Agora vexo que se utiliza máis simplemente Ortigueira, non? Foi unha vila do rei, non foi de ningún señor, foi construída gracias a Alfonso IX e Alfonso X, xa dixemos, e foi unha vila que dependía do rei de Castela, León e Galicia ata o ano 1442. En 1442 o rei de Castela, Juan II, cedeu en señorío a vila de Santa Marta a Diego Pérez Sarmiento, que tiña o título de adiantado maior de Galicia polo rei, que era, en definitiva, o seu representante máis directo, máis importante no reino de Galicia. No momento de darlle o título de conde a Diego Pérez Sarmiento, o nomea é o primeiro conde de Santa Marta. Tamén era señor de Rivadavia, polo tanto, a historia de Rivadavia e de Santa Marta están moi vencellados ao final da Edade Media, pero tiña primacía ao título do condado de Santa Marta sobre Rivadavia, a pesar de que Rivadavia, nese período, estamos xa no século XV, tiña máis importancia social, política e económica que Santa Marta. Será o fillo de ese primeiro conde de Santa Marta, Diego Pérez Sarmiento, do que falaremos despois, Bernaldino, que herda o título de conde de Santa Marta hasta o ano 1476, que por un preito familiar deixa de ser conde de Santa Marta e pasa a chamarse conde de Rivadavia. Por lo tanto, aí, en 1476, se acaba un pouco, se queredes, a historia do condado de Santa Marta, que cubre, pois, uns 30 ou 40 anos, pero que son moi importantes históricamente para a vila de Ortigueira e tamén para a historia de Galicia. É un nome que aparece o condado de Santa Marta e desaparece rapidamente. Bueno, unha rama dos Sarmientos o sigue conservando moito tempo despois, pero a importancia histórica da vila de Santa Marta e do condado de Santa Marta data entre 1442 e 1476. O primeiro conde de Santa Marta, Diego Pérez Sarmiento, casa en 1428, antes de ser conde, polo tanto, con Teresa de Zúñiga, que pasará a ser a primeira condesa de Santa Marta a partir de 1442. Teresa viña de Castela, dunha familia austúñiga moi importante nas cortes de Juan II e de Enrique IV. De rapaza nova, casou con Sarmiento e viuse a vivir pois entre Rivadavia e Ortigueira, saberemos como remata. No ano 1465 morre Diego Pérez Sarmiento, Teresa queda viúva con un fillo pequeno. Non sabemos ben a edad que tiña Bernaldino cando queda orfo, pero tiña que ser un adolescente, vamos, da vosa edade, calculo eu. E ser viúva neses anos era moi duro tamén para unha muller da nobreza, como veredes. Entre 1465 e 1470 que morre, pasa un calvario de 5 anos. Era unha época de guerra, de revoltas. Nese ano en que morre o home,
de Teresa de Zúñiga, iníciase en Castela unha guerra civil pola coroa entre os partidarios do rei lexítimo, decíamos galegos, Enrique IV, e os partidarios do príncipe Alfonso, o irmán pequeno de Enrique IV. Ambos os dous tiñan por irmá a Isabela Católica, vamos, quero dicir que vos pode resultar máis familiar pola serie de televisión. Pois ben, os Zúñiga, a familia de Teresa, igual que os Sarmiento, eran do bando de Enrique IV, como a maior parte da Galicia, as cidades, a xente popular. Pasa que a maioría dos nobres galegos eran partidarios coa nobreza de Castela por derribar a Enrique IV e poñer no seu lugar ao príncipe Alfonso, que como Bernardino era tamén un adolescente manexado por outros grandes señores de Castela que simplemente non lle tiñan especial afecto a Enrique IV e optaban por gobernar na coroa de Castela por intermedio de este adolescente. Moi distinto o caso de Teresa de Zúñiga, que deu no todo, eu creo que deu a vida incluso por o seu fillo Bernardino, non? Aquí, no caso do príncipe Alfonso, insisto, foi utilizado por a nobreza castelá para derribar a Enrique IV, que mostrouse nesa tesitura como un rei popular, creo eu, cun grande apoio popular, polo menos en Galicia. Os Zúñiga, xa dixen antes, era unha familia de aristócratas vinculada á corte de Enrique IV, polo tanto, Teresa, tanto pola parte da súa familia Zúñiga como por parte do seu difunto marido, pois, ela se aliña con Enrique IV, quedando nunha situación minoritaria no conxunto da nobreza galega, aínda que, insisto, a maior parte ou a totalidade das cidades e da xente popular apoiaba a ese rei lexítimo que lles recompensou con algo tan importante na historia de Galicia como o apoio por parte de Enrique IV ao levantamento irmandiño de 1467. Por lo tanto, moi dura situación para unha señora viúva obsesionada porque seu fillo, que herdara o título de conde de Santa Marta, pois pudera ser como tal no futuro, non? Porque ela veuse, xa veredes, moi desvalida e moi acosada polos outros cavaleiros que aproveitaron a súa viudez para quitarle o seu patrimonio. Portanto, tempos de guerra e tempo de revolta. Xa dixen que, sendo viúva, ela vive a grande revolta irmandiña de 1467 a 1469, e dunha maneira máis directa, máis dramática, unha revolta dos veciños de Ribadavia contra Teresa de Zúñiga en 1470, que a leva á tumba. Morre asusticiada nas rúas de Ribadavia. Unha morte trágica que podemos comparar coa morte de Pardo de Cela, o que pasa que o asasinato de Teresa de Zúñiga, moito menos conocido, porque hai semellanzas, pero tamén hai diferencias. A Pardo de Cela o executaron os representantes dos reis católicos en Galicia. Sin embargo, a Teresa de Zúñiga asusticiaron os vasalos revoltados de Ribadavia. A Pardo de Cela lle deron unha morte nobre, degolado, por degolación, cortándolle a gorxa, o pescozo. Sen embargo, saberedes que a Teresa de Zúñiga matarona de maneira innobre. Comparten ambos
Pardo de Cela, Teresa Túñiga, que ademais eran inimigos, saberedes, a memoria dela que transmitiron os deles que transmitiron os seus criados e as súas familias. Hai unha tradición cercana a Teresa de Zúñiga que a recorda como a condesa triste, deshonrada e desheredada. Foron as súas propias palabras nun documento que leerei despois. Aínda que despois hai unha memoria tamén adversa a Teresa de Zúñiga encabezada por un coruñés, Vasco da Ponte, autor a historia dos nobres de Galicia na Edade Media máis famoso, o nobiliario de Vasco da Ponte, que a consideraba e a caracteriza negativamente como unha señora moi endiablada e presuntuosa. Volveremos sobre ese tema. Hai unha tradición favorable e unha tradición contraria. En ambos casos veredes que polas cousas que din de Teresa de Zúñiga vivíamos como hoxendía, se cadran máis que hoxendía, ou menos, según, cada época é distinta. Unha época moi machista, para decirlo, sin circunloquios dunha maneira directa, donde a muñer ou era triste, deshonrada, ou era cousa do demo, diabolada, presuntuosa, non había término medio, ou sumisa, ou filla de do demo. E Teresa de Zúñiga era unha boa candidata polo forte carácter que tiña, sobre todo na defensa do seu patrimonio, mellor dito, o patrimonio do seu fillo, do que era titora, era unha boa candidata a ser satanizada, demonizada, por parte, neste caso, da nobreza de Galicia. Compre logo este obxectivo máis inmediato desta conferencia, rehabilitar a memoria da Condesa de Santa Marta, Teresa de Zúñiga, non só para os veciños de Santa Marta, da comarca de Ortigueira, senón para a toda Galicia, que morreu inocente, foi unha víctima inocente, ninguén merece ser executado, nin siquiera Pardo de Cela. Isto decimos os que facemos unha historia con valores, non? Estudiar non é só extraer o dato frío, aséptico do pasado, e tamén facer que a historia sirva de exemplo do que está ben e do que está mal, sin pretender ser suíces, pero naturalmente temos que utilizar a historia na educación e tamén cara á opinión pública e cara aos propios políticos para que aprendendo da historia non se cometan os mesmos erros que se viviron no pasado. Neste caso, a violencia de orixe social que se cebou en, seguramente con razóns e con motivos, pero non estamos contra a pena de morte, non? Entón, podemos intentar comprender como se chega a executar a un señor feudal, pero non podemos justificar, porque hoxe en día estamos nun régimen democrático onde pretendemos que todas as diferencias de tipo social ou político que poidan existir se resolvan nun xeito non violento, democráticamente. Bueno, non se entende esos 5 anos últimos da vida de Teresa de Zúñiga sin falar da revolta irmandiña. O nome oficial é a revolta da Santa Irmandade do Reino de Galicia, que ten unha fase pacífica de formación da Santa Irmandade e logo unha fase armada de derrubamento das fortalezas señoriais por toda Galicia. En 1467, cando se está formando a Santa Irmandade en Galicia, 2 anos despois de
en Vigubar, Teresa de Zúñiga, se atopaba como condesa de Santa Marta sin patrimonio. Estaba ocupado por unos nobles o amenazado por otros nobles. Sobre todo, había tres grandes señores, tres caballeros que acosaban. Y estaba prácticamente con mínimo en Rivadavia, viviendo en la, no sé, Upazo Fortaleza, sabiendo además que se estaba formando un ambiente de revolta social entre los propios, sus propios vasalos, los vecinos de Rivadavia. Esos tres caballeros que persiguieron al final de su vida eran Sancho Sánchez de Ulloa, que será o primero, será vizconde de Monterrey, que era su, un grande enemigo de Teresa de Zúñiga, pero bueno, con que tuvo momentos buenos y momentos malos. De feito, este Sancho de Ulloa casó con la filla de un primo, Juan de Zúñiga, de Teresa de Zúñiga, por lo tanto, herdó este Sancho de Ulloa, paradoxalmente, o título de vizconde de Monterrey. Pero no adiantemos acontecimientos. Sancho de Ulloa iba a por patrimonio, sobre todo en terras orensanas, de la condesa de Santa Marta, y luego está Pedro Pardo de Cela, o mariscal Pardo de Cela, que desde Mondoñedo hostigaba también a condesa de Santa Marta, y luego está Diego de Andrade, que desde Ferrolterra, desde la terra cercanas a vos, de Ferrol, también hostigaba a condesa de Santa Marta, aproveitando a su debilidad del condado de Santa Marta, porque siendo mujer, ella no podía defender a sus jurisdicciones, a sus vilas y a sus fortalezas, simplemente porque en su condición femenina, pues claro, su condición femenina era, digamos que, incompatible con oficio militar. El 21 de febrero de 1467, decía que se estaba formando a Santa Irmandad por toda Galicia, se presenta ante los dirigentes irmandiños así, y ahora leo, como vos decía, o que dio documento. Yo, la triste, he deshonrada, he desheredada condesa de Santa Marta, por mí y en nombre del conde don Bernardino Sarmiento, mi fijo, adelantado mayor de Galicia por el rey don Enrique, nuestro señor, así se presenta. Como vedes, se presenta como víctima, pero que tenía motivos para presentarse como víctima, porque eso de que estaba desheredada era cierto. Le quedaba escasamente Rivadavia y sabía que en cualquier momento los vecinos de Rivadavia podían expulsar da vila de Rivadavia, como sucedió. Fala do rey don Enrique, Enrique IV, que nomeara a su difunto marido adiantado mayor de Galicia, o título máximo que concedía a monarquía, en este caso o reino de Galicia, porque sabéis que él estaba con rey legítimo, igual que a Santa Irmandad. Trata de conseguir algo da Irmandad que se estaba formando en toda Galicia. Entón, o que falle ensalzar a Santa Irmandad que se estaba formando. De, con estas palabras: este santo nombre y justa cosa que comenzastes vaya adelante. Él mostra su apoyo porque quería conseguir algo a cambio. Repito, este santo nombre y justa cosa que comenzastes vaya adelante, en los pequeños, en los medianos, en los grandes, vivamos bien, en paz, en sosiego, baixo o gobierno, eso digo eu, da Santa Irmandade do Reino de Galicia. Así fue, los pequeños, campesinos, artesanos, pescadores, vivieron en paz y sosiego con la Santa Irmandade,
os medianos, pequenos fidalgos, medianos cabaleiros, burgueses e comerciantes, mercadores urbanos viviron en paz e en sosiego coa Santa Irmandade, pero non así os grandes. Eso ela decía eu por interés propio, porque tiña motivos políticos e personales de buscar, para buscar a protección da Santa Irmandade. Era unha muller viúva nun mundo de homens violentos, pero non foi posible porque moitos desos grandes se opuseron á Santa Irmandade, que tivo que derrotalos militarmente e foron expulsados de Galicia. Outros que non puseron tanta resistencia quedaron en Galicia no exilio interior, sin vasalos, sin fortalezas e sin exércitos. E ao final, por desgracia, esta relación entre Teresa de Zúñiga e a Santa Irmandade, que empezou tamén moi rapidamente, acabou mal e ela tamén tuvo que exiliarse fora do Reino de Galicia. Pero bueno, de momento, en febreiro de 1467, pois todos estaban de acordo, ou casi todos, coa conformar unha Santa Irmandade, simplemente porque se vivía unha época de guerra civil, non se camiñaba seguro polos camiños, e había moita anarquía e era necesario excepcionalmente que se creara unha institución que estaba establecida e correspondía a autorizar a súa formación a monarquía, como eran as Irmandades. Hasta aí todo o mundo de acordo. Condesa Santa Marta decía que gaba, louva, anima aos irmandiños para que apoyen contra Sancho de Ulloa, contra Diego de Andrade e contra Pardo de Cela, os grandes enemigos, pensando que ela tiña unha causa xusta e eles pois eran uns bandoleiros que o que querían é ocupar as súas vilas, as súas fortalezas e roubarlle os seus vasalos e as súas rendas. Contra Sancho de Ulloa, concretamente, o acusa de apoderarse do castelo de Castro Caldelas de Orcellón, que está en Ourense, en Borobás. E o acusa ante a Irmandade o seguinte, dos seguintes delitos. Dide, deshonra as viudas e os huérfanos, e a súa adelantado e xustiza. É dicir, o acusa ela como viúva e como pai dun orfo de estar sendo deshonrada por Sancho de Ulloa, que se apoderou do seu castelo, e que ademais agravia este Sancho de Ulloa ao seu adelantado, ao adelantado do rei e a xustiza do rei. Utilizar a palabra xustiza é moi inteligente pola súa parte, porque é o motivo principal do levantamento irmandiño. Eu estudié iso nun libriño que se titula Mentalidade Xusticeira dos Irmandiños. Por lo tanto, é lle dou a píldora, digamos, a Santa Irmandade, recordándolle que ambos estaban apoiando a Enrique IV, recordando que ela necesita do seu apoio e da súa protección frente aos cabaleiros que se estaban apoderando da herdanza do seu home viúvo, que morrera facía 2 anos. Logo, contra Diego de Andrade e Pedro Pardo de Cela, os acusa de ocupar a vila de Santa Marta de Ortigueira. Didos dous, un, claro, viu de Ferrol e outro viu de Mondoñedo. Deberon xuntar un exército, se presentaron entre a vosa vila, dice, nos cercaron e tomaron la nuestra villa e fortaleza de Santa Marta de Ortigueira. Atención, que como decía, distingue entre vila e fortaleza. A vila era a cidade amirallada e a fortaleza era o castelo que dende o século XIII se construiu co apoio real no interior de Santa Marta, e que leín nalgún sitio que podía estar na actual Praza Terestao, na actual Praza do Mercado.
Por lo tanto, detomaron por la fuerza a Vila de Santa Marta, de manera que ella le quedará por poco tiempo, por muy poco tiempo, a Vila de Rivadavia a salvo, que era donde pienso que vivían en aquel momento. Cuando viña a Santa Marta, vivían en la fortaleza, aparece también como torre en alguna documentación, que a veces también le llama Pazo. Creo que no había dos edificios distintos, era simplemente un castelo interior que servía para habitación y también tenía la condesa y también tenía una función militar. Pide, como en el caso de Sancho de Ulloa, que a Santa Hermandade en formación presione a estos dos caballeros para que nos restituyan, vuelvo a leer el documento, e desen libre Santa Marta, e procedades contra ellos y contra cada uno de ellos, según las ordenanzas de la Santa Hermandad. Él escribía en castellano, ¿no? Bueno, ya os dicen desde el principio que a su origen no era galega, pero por vecindad, por lo que sufrió aquí, pues naturalmente ganó sobradamente la nacionalidad galega. Efectivamente, los estatutos de la Santa Hermandad estaba a persecución de malfeitores. Pretendía que consideraran malfeitores a Santa Hermandad, a Diego de Andrade, Pardo de Cela y Sancho de Ulloa, y que os perseguirá para que le devolveran os seus bens. Bueno, de alguna manera lo consigue, indirectamente, porque no mes siguiente, yo pienso que en marzo de ese año tan importante para la historia de Galicia, que fue en 1467, se reúnen en Melide por primera vez las hermandades de toda Galicia que se formaran, tanto en las ciudades como en las aldeas, ¿no? Ten lugar a Xunta de Melide, que llamamos, a primera Xunta Xeral de la Santa Hermandade del Reino de Galicia. Allí también estaban Andrade e Ulloa, o tal Andrade y o tal Ulloa. Pardo de Cela ni aparece, porque él ya declaró a guerra a los irmandiños desde el primer momento. Pero Andrade y Ulloa, igual que fixo Teresa de Zúñiga, en un principio, de una manera ambigua, quieren también decir que él es onda de hermandad. Pero tienen que escapar de Melide porque se oponen a que a Santa Hermandad del Reino de Galicia, y claro, cada hermandad local, tomen o control de todas las fortalezas del reino. En cada concello, a súa, ¿no? Porque decía que dende las fortalezas se cometían muchos agravios contra los vecinos, contra las mujeres, contra robos, secuestros, forzamiento de mujeres, etc. Eso es, digamos, a motivación do levantamiento irmandiño. Entonces acordaron con tomar bajo su control, muy simple, y llegaban a una fortaleza y cambiaban o alcalde de la fortaleza. Ponían un de confianza a la Santa Hermandad y quitaban o que pusiera o señor de esa fortaleza. Y en algunos sitios esto se hizo pacíficamente y en otros sitios hubo que cercar y asaltar a fortaleza. Ante esa perspectiva, Andrade y Ulloa escapan de Melide y Teresa de Zúñiga ten a fortuna de collelos no camino, porque no solamente escapan de Melide, sino quieren exiliarse, escapar de todo el reino de Galicia, que estaba en las manos de la Santa Hermandade, y os fai prisioneros y os leva a una vila cerca de Valladolid, muy cientes, y donde os ten 3 años. Cual demostra primero que ten gente de armas con ella, porque este Diego de Andrade y Sancho Ulloa no se escapan solos, ellos te llevaban siempre gente de armas con ellos, por lo tanto, ella ten gente de armas y es capaz de actuar también por la fuerza, ¿no?
en determinadas circunstancias. Pero claro, de todas las maneras, o que non tiña esa capacidad por ser muller e por falta de formación de como de defenderse coa espada ou coa lanza como todos estes cabaleiros que dende neno estaban educados na arte da milicia. Hasta ese momento ben, pero claro, xa podemos pensar que como é que esta muller estaba en Mucientes e non en Rivadavia. ¿Ah? Como é que ela ten presos a Andrade e Ulloa fora de Galicia e non en Galicia? Porque de Rivadavia sale tamén fuxindo en abril de 1467. O sea, xunta en Melide en marzo e en abril é cando se desenvolve a fase insurreccional de derrocamento de Fortaleza por parte da Santa Irmandade, provocada esta fase violenta contra as fortalezas, provocada pola resistencia que algúns señores ofreceron para ceder as fortalezas a Santa Irmandade para impedir, en definitiva, que foran derrocadas, etc. Entonces, eu creo que as primeiras que derrocaron probablemente a Rochaforte perto de Santiago de Compostela foi como resposta a resistencia feroz dos seus ocupantes, do Fidalgo do Alcaide Álvaro Sánchez de Ávila, en representación do arzobispo Fonseca. Unha resistencia que debeu costar bastantes mortos aos irmandiños que estaban cercando esa fortaleza. Entón, cando a ocuparon, a derrubaron, sin deixar, decían eles, pedra sobre pedra. E entonces, claro, foron por o resto de Galicia. O peculiar que ten a situación no Ribeiro é que os campesinos do Ribeiro necesitan tomar por asalto a vila de Rivadavia, non a diferencia do que sucede en Santiago de Compostela, en Ourense, en Lugo, na Coruña, en Betanzos, nos restantes cidades galegas, que os propios concellos, como foron eles que nos formaron a Santa Irmandade, simplemente pechan as portas aos señores cabaleiros e prelados. Entón, aí non é necesario, digamos, ninguna acción militar. No caso de Rivadavia, sí, tuveron que asaltar aos campesiños dende fora, porque a condesa se atrincherou dentro, se fixo forte e non quería ceder a cidade de Rivadavia aos irmandiños, porque nese momento xa era coñecido que estaban derrocando as fortalezas por todo Galicia. Din un documento de 1480, o cual quere decir 13 anos despois, que é bastante cercano aos feitos, que de testemunhas directas que vieran cuando un día entraron esta villa por fuerza, la robaron y echaron de allí a la condesa. O sea que os irmandiños tiveron que tomar a cidade dende fora, naturalmente con apoio interior, porque o concello de Rivadavia, como das restantes cidades, pois foron os primeiros en pedir irmandade, e, por tanto, había un cabalo de Troya, neste caso evidente. Hai outro caso parecido, non hai moitos, que en Monforte, que tiveron que asaltala tamén os campesiños da comarca, porque os partidarios do Conde do Lemos cerraran as portas da muralla. Non? Isto que digo, que quer decir? Que a condesa, nese momento, rompera completamente coa Santa Irmandade, e estaba na liña, digamos, máis recalcitrante, máis opositora a Santa Irmandade, negándose a perder a cidade de Rivadavia. De Santa Marta penso que xa a perdera, porque nese momento xa debía de estar baixo o control do concello, é dicir, da Santa Irmandade. Como ela non estaba ali, en Santa Marta, Santa Marta se fixo irmandiña por la iniciativa do propio concello, e ela resiste a acometida das milicias irmandiñas
en Rivadavia que a tenían que expulsar. Obviamente ya abriría más puertas, supongo, eso no está documentado, los propios vecinos, pero es muy difícil resistir cuando los que viven dentro están de acuerdo con los que están asediando a murallas de la vila desde Frola. Parece que en ese momento ya se empieza a notar cierto odio mutuo entre los vecinos y de Rivadavia y los campesinos de Ribeiro por un lado y a propia condesa. Sabedes que muy rápidamente hubo entendimiento que tenían en febrero, en abril estaba absolutamente perdido. Parece que derrubaron incluso todo que tenía él dentro del castelo, que derrocaron, naturalmente, derrocaron el castelo interior da vila de Rivadavia, murallas nunca, porque eran da Santa Irmandade, pero los castelos interiores los derrocaron tanto en Santa Marta como en Rivadavia, y fue general en toda Galicia, también lo hicieron en la ciudad de Santiago de Compostela, derrocaron los pazos del propio arzobispo y torres interiores del sistema de fortificación de Compostela, un deles a cárcel la ciudad, es decir, que veían como los vecinos, como una amenaza, las torres que estaban dentro, o los pazos tipo fortaleza que estaban dentro, por lo tanto, derrocaron, se llama Castelo de los Sarmientos, luego fue unificado, y o castelo que estaba no a torre, que estaba en el interior de Santa Marta de Ortigueira. Habría que hacer más datos, en atopé y referencias, pero en muchos casos a nunca más se volvió a reconstruir, en otros casos sí, pero en fin, faltan bastantes cosas por saber de la historia medieval de Santa Marta. De manera que ella llevó prisioneros desde Galicia a Mucientes, en Valladolid, Andrade Ulloa, y ella quedó exiliada, expulsada de Galicia, también prisionera como él, en esa vila de Mucientes, hasta que terminó el proceso de Mandiño. En 1469 tuvo lugar a última asunta seral la Santa Hermandad del Reino de Galicia, que fue un Ourense. En ese momento, en la primavera de 1469, vuelven tres ejércitos señoriais para recuperar Galicia para los señores feudais, un que trae Pedro Madruga de Portugal, otro que trae el arcebispo Fonseca de Salamanca, no que ven o primo de Teresa de Zúñiga, Juan de Zúñiga, y un tercero que ven de León, de Bierzo, de Ponferrada, que trae o conde de Lemos, y que se dirige, cada uno se dirige a un lugar distinto de Galicia, y o do conde de Lemos se dirige a provincia de Lugo para recuperar o reino de Galicia para o sistema feudal, para entendernos, y para él mismo recuperar as súas vilas, as súas fortalezas y os seus vasalos. Entón, o que fai distinta a historia de Teresa de Zúñiga é que ela tarda un ano en volver a Rivadavia e a Santa Marta para recuperar o seu señorío, o señorío que fora do seu home. E por que tarda tanto? Bueno, porque tiña tres problemas. Primeiro, que ela, como muller, polo tanto, sin habilidades de tipo militar, non podía acompañar como señora os exércitos señoriais que vinieron aquí a enfrentarse ás tropas da Santa Hermandad na primavera de 1469. Eso a ponía xa de entrada en inferioridad de condición respecto aos outros señores feudais de Galicia. Sempre nos atopamos como a maior debilidad dela a súa condición de xénero. Logo, sabía que os vasalos, sobre todo os vasalos de Rivadavia, non a querían, que a expulsaran pola forza en 1467 e tiñan medo de volver.
E sabía que si quería volver a recuperar o señorío de Rivadavia y de Santa Marta, tenía que vivir con homens de armas. E o problema que tiña era que os restantes cabaleiros de Galicia para nada se apiababan dela, querían máis ben roubarle o seu patrimonio. O sea, estaba entre a espada e a parede, entre a espada dos vasalos revoltados contra ela e entre a parede dos outros señores que inmediatamente que desfixeron, como decían eles, a Santa Armanda, se dedicaron a pelexar entre sí por ver que conseguía máis xurisdicións, máis vasalos e máis rentas. No 5 de maio de 1470, xa dixe, un ano despois dos irmandiños, fai testamento en Mucientes mostrando o medo que tiña para devolver a Galicia e tamén o valor que tiña de pese a todo regresar. Dice no principio do testamento: por cuanto yo estoy de partida para el reino de Galicia e no sé lo que Dios de mí fará. Él asentía a morte. Sabía que estaba en peligro de morte si volvía a Galicia, sobre todo si volvía a Rivadavia, onde tivo que escapar como pudo en 1467, 3 anos atrás. Tiña tamén moi claro que necesitaba homens de armas para poder recuperar o seu señorío en Rivadavia e en Santa Marta. Busca aliados. E buscan 3 sobrinhos. Un o Sancho de Ulloa, que non o dixen. Pero era... Bueno, si o dixen, si, era sobrinho del, porque, de alguna maneira, é dicir, casou coa filla do primo, non? Logo, de Pedro, o segundo sobrinho, ao que acude o propio Pedro Álvarez de Soutomaior, Pedro Madruga, que era por outra rama tamén familiar del sobrinho. E en tercer lugar, Diego Sarmiento, o señor de Sobroso. En todos os casos lle foi de regular a mal, máis ben mal, porque era unha época en cada señor iba ao seu e ninguén se preocupaba do que tiña ao lado. E se era unha muller débil, pois máis ben que se aproveitaban da ocasión que outra cosa. Era unha clase, a clase feudal, a clase señorial, moi insolidaria entre eles, salvo para enfrentarse aos irmandiños en 1469, onde sí xuntaron momentaneamente os seus exércitos para derrotar aos irmandiños na batalla de Valmanige en 1469, perto de Santiago de Compostela. Sancho de Ulloa o tiña prisioneiro en Mucientes. Entón, unhos días antes de facer testamento, chega a un pacto con él. Claro, un pacto obrigado, porque ela o perdoa, o libera da cadea, da cárcere na que está, na que o tiña ali, no seu pazo en Mucientes, e ele se sinte forzado a asinar o que fora, claro. Aí neso foi moi inocente Teresa de Zúñiga, pero que tampouco tiña moitas outras posibilidades. Isto é o que firmou Sancho Sánchez de Ulloa, futuro vizconde de Monterrey: trabajaré con todas mis fuerzas e ganaré las dichas villas de Santa Marta y Rivadavia e sus tierras para vos, para Condesa de Santa Marta. Vilas que están al presente reveladas e fuera de vuestra obediencia e servicio. Emplean a ese como en América Latina, no hace con cedilla, no castelán este do século XV. Por lo tanto, a nosa condesa, ela decía, se sentía triste
deshonrada, desheredada e agora engañada. Don Sancho volve a Galicia libre da prisión na que o tiña Teresa de Zúñiga, se esquece do seu compromiso asinado 27 de abril de 1470, traballa para él e lle volve a roubar, era a súa obsesión outra vez, o castelo de Castro Caldelas de Orcellón en Brobas en Ourense. O sea que nada, un fracaso total polo lado deste primeiro sobrinho. Logo intentado con Pedro Madruga. Hai que entender que Sancho Ulloa traiciona, mentras Sancho Ulloa a traiciona, ela volve a Rivadavia. E en Rivadavia deixan a porta aberta para que entre. Tería que vir con algún séquito, probablemente un séquito pequeno, ¿no? Porque ela non viaxaba con un exército grande. Xa digo que non era un cabaleiro, non? Entón, o que era a Santa Irmandade, a ver se me explico, a Santa Irmandade desaparecera un ano antes, pero o concello era, sería o mesmo, polo tanto, eran os mesmos, non? Os mesmos irmandiños. Entón, en principio, mostran a súa boa vontade e deixan que ela entre na vila, e eu teño para min que arregla parte do castelo que lle derrubaran os irmandiños, o castelo que ahora se chama o castelo do Sarmiento, e vive ali, pero nun ambiente de moita tensión e desconfianza mutua cos veciños, pola historia anterior, ¿no? De que ela se opusera finalmente a Santa Irmandade e fora expulsada de Rivadavia. Non as tiña ela todas consigo e os veciños non as tiñan todas con ela, tampouco, había unha gran desconfianza por grande parte. No nobiliario da Ponte dice de este momento en que ela, en 1470, en mayo, consigue entrar en Rivadavia, pacíficamente, e admite, vive ali, e dice, con todo, di a Ponte, se avenía mal con los suyos por las sinrazones, agravios, que les hacía, y que ellos algo revelaban, y la condesa envió por el sobrino. Es decir, ella sospeitaba las intenciones de los vasallos. Entonces cometeu un grande erro que fue mandar llamar a Pedro Madruga. Pedro Madruga neste momento xa tiña unha fama terrible de agresividade e para min teño que a revolta urbana que se desencadenou en Rivadavia neste maio no ano 1470, non en maio, foi en outubro. En outubro de 1430 foi consecuencia de que os concellos e os veciños se enteraron de que a condesa de Santa Marta mandara chamar a Pedro Madruga para impoñerse sobre o concello e impoñerse sobre eles. Lle deron unha morte cruel, fruto de ese odio mutuo que había por ambos lados. Eles tamén recibiron moitos dos que mataron a Teresa de Zúñiga, recibiron unha morte parecida, saberedes como, despois, e os veciños, en definitiva, aproveitaron o mismo que fixeran antes os cabaleiros, a indefensión da condesa de Santa Marta como muller. De feito, un caso único, é dicir, a Santa Irmandade non se cebou nos cabaleiros, nin nas familias, nin nas súas familias derrotados. Tuvo a intelixencia de non exercer a violencia sobre eles. A violencia a exerceron solamente sobre as pedras das fortalezas. Houve outro caso de unha morte señorial no mismo ano 1470, Marqués de Astorga, Álvaro Osorio, na fortaleza de Sarriá, pero fora, igual que a morte
da Condesa de Santa Marta da época de Mandiña e para o Marqués de Astorga, Álvaro Osorio, irmán maior de Pedro Osorio, capitán irmandiño, pois fora consecuencia de unha batalla, de un acontecimento, dun evento militar, vamos, non, non foi un tema de un asusticiamento. Solamente será este caso, nese período histórico, de un membro da clase señorial asusticiado polos seus pasados, que é o caso de Rivadavia e da Condesa de Santa Marta. E xa, para rematar, vou a dar agora as descripcións que hai da morte da Condesa de Santa Marta na documentación. Ollo que hai algúns relatos por aí que non están documentados. Eu solamente vou dar o que se sabe segundo as testimonias e segundo a documentación. Empezando polos máis cercanos aos feitos e terminando polos máis lonxanos. Os máis cercanos son testimonias orais. Por exemplo, un que dice que mataron e fixeron pedazos a Teresa de Zúñiga, fixeron pedazos na porta da igrexa de Oliveira, a igrexa que é da advocación de Santa María de San Ginés, de San Xés, etc. E iso sabemos por unha testemunha, porque o leu nun libro de misa da igrexa de Santa María e de San Xés de Oliveira en Rivadavia, que están moi perto da fortaleza. Está máis ou menos entre a fortaleza do Sarmiento e o convento de Santo Domingo en Rivadavia. Entón, que pasa? Que aquí sabemos dúas cousas. A data exacta que a mataron, 25 de outubro de 1470, e de que ela intentaba fuxir dos veciños revoltados, hacia por Santo Domingo, hacia a porta de enriba da cidade amurallada de Rivadavia. Penso que debía vir simplemente dos restos do castelo do Sarmiento, porque sabemos que ali tiña habitación, porque logo de matala lle rouba un arca pensando de que había solla. Resulta que había escritura, sabemos por estes mesmos testimonios directos, e logo queimaron as escrituras. Por lo tanto, ela intentou fuxir nunha situación moi dramática dos veciños que fixeron pedazos con ela, verdad? E di esta mesma testemunha: este testigo la viu muerta e la viu embalsamar e que la llevaron a Castilla no sabe donde, tampouco se lleu. Non o investiguei moito bien, buscar en documentación dos Zúñiga para saber onde está enterrada a Condesa de Santa Marta, que Teresa de Zúñiga, que tuvo unha vida trágica, breve, finalmente rematada nunha morte cruel e violencia. Ahora, outros testemunhas tamén contemporáneos, pero estos se tratan de testemunhos escritos, non? Un é o cronista Enrique IV, Enrique del Castillo, que dice que los vasallos se levantaron contra ella y la mataron a puñaladas, nunha crónica do reinado de Enrique IV. Antes a pedazos, ahora a puñaladas. Os vasallos se levantaron, é dicir, que foi unha revolta social. Se levantaron os vasallos contra a súa señora. Non foi por inimizades particulares, ni por venganzas de persoa a persona, ni por ollo, non. Foi por unha motivación de tipo social e, se queréis, político, porque naturalmente o que estaba en xogo é que mandaba sobre os veciños de Rivadavia. E puesto, sigue o cronista, e puesto que así o mataron, sucedió el hijo pacíficamente, porque ellos le obedecieron y él les perdonó. Bernaldino Pérez Sarmiento, que perderá xa vos dixen o título de Santa Marta e será o primeiro conde de Rivadavia. Bueno, non, aquí hai que decirlo todo. Os veciños de Rivadavia se puseron de acordo con o novo señor, morta a súa nai, Bernardino Sarmiento, pero
Pero antes hubo a represión de Pedro Madruga, ¿eh? É que os que se puseron de acordo non foron exactamente os que mataron a Condesa, porque se encargou Pedro Madruga de que tamén seguiran o mesmo camiño que a propia Condesa Teresa de Zúñiga. De todas as maneiras, con seu fillo Bernardino, que non tiña, digamos, tanto problema de trato cos veciños de Rivadavia como parece ser tivo a súa nai Teresa de Zúñiga, con él pois se normalizou a situación en Rivadavia, porque é un caso raro. Na maior parte de Galicia, os señores cando volveron, os derrotaron aos campesinos nas batallas campais, pero non puderon tomar as cidades irmandiñas, non? Entón tiveron que pactar unha tras outra. E o pacto en general foi con concesións por ambas partes. Por lo tanto, o máis coñecido, o pacto do arzobispo Fonseca coa cidade de Santiago de Compostela, e ali se acordou, por exemplo, de que o arzobispo, se lle deixaban entrar na cidade de Compostela, non reedificaría as fortalezas da terra de Santiago. E así o fixo Fonseca, se encargou el e o seu fillo, que o sucedeu na mitra compostela, de cumplir con ese pacto cos irmandiños de 1469. Entón, un ano despois, en definitiva, Rivadavia entra na mesma, queda na mesma situación que estaba o resto de Galicia. É dicir, teñen que volver a obedecer aos seus señores, pero nunhas condicións pactadas por ambas partes. Outra testemunha nobiliaria, Lope Gómez de Salazar. É un vasco que escribe un nobiliario, pero estaba moi ben informado sobre a situación neses anos, nos anos 70, do século XV en Galicia. E di que mataron los villanos a la condesa. Li, nada máis. Villanos son os que viven na vila, ¿no? Pero xa no século XV xa tiña un sentido despectivo, peyorativo. Por lo tanto, Gómez de Salazar é como aponte un representante nobiliar que apoia sempre os cabaleiros, apoia sempre a nobreza, recoñece que mataron os villanos a la condesa, recoñece que se trata dunha revolta social, e logo ele tamén considera xusto a represión que por ese crimen ou co pretexto de ese crimen fixo Pedro Madruga, practicou Pedro Madruga, levou a cabo Pedro Madruga en Rivadavia. E por último, 50 anos despois, moito máis, un testemunho moito máis indirecto, Vasco da Ponte, non sei un nobiliario, e a información máis citada na bibliografía posterior, da que información de Vasco da Ponte hacia 1530-1535, era un home, un criado dos Andrade, fixo un nobiliario, unha historia, el recuento de las casas antiguas de Galicia sobre a historia da nobreza galega no século XV. Dá unha imaxe moi negativa de Teresa de Zúñiga. Foi o que motivou que eu investigara este tema, porque me parecía moi insusto de que por riba de ser asasinada polos seus vasalos, pois a xente da nobreza se ceba contra ela e a súa memoria. E a súa memoria. E di de Teresa de Zúñiga, Vasco da Ponte, e está falando de Diego Pérez Sarmiento, su marido difunto. Y su mujer, la condesa, muy endiablada, que después la mataran sus vasallos a lanzadas por muchos males que ella les hacía, era muy presuntuosa por decir que era de los Zúñiga. Por un lado, justifica a revolta, porque di que la mataron a lanzadas por los muchos males que ella les facía, en fin, aos veciños de Rivadavia. O cual é bastante sorprendente, porque a Ponte, igual que pasa con Gómez de Salazar, son moi partidarios e moi representativos do que era esa oligarquía nobiliar, esos señores das fortalezas, coas súas crueldades, ¿no? Entón, que non lle bote unha man a Teresa de Zúñiga, que foi digamos, asesinada polos seus propios vasalos, pois é sorprendente que nel pode máis o seu odio ás mulleres.
podemos falar de misoxinia, ¿no? Se odia a muller, o sea, él lle pode máis o odio a muller que o sentido de clase, de solidaridade entre os cabaleiros entre sí. E se é necesario, incluso lle dá a razón aos veciños que se rebelaron contra ela e que asesinaron, bueno, sabedes, facendo a pedazos, a puñaladas, a lanzadas, nese rito medieval de despedazala, despedazala, aí vese o odio dos veciños, home, pero en un caso así hubiera sido máis normal que a propia nobreza pois defender a súa boa memoria, pero non parece como que era demasiado orgullosa, demoníaca, merecía morrer, non? Merecía morrer. Por lo tanto, unha muller de moito carácter nun mundo de homens violentes e cero solidariedade, xa dixen, traicionada pola clase a que ela pertenecía. Nunha época en que existía unha confrontación tan elevada entre os vasalos e os seus señores. Claro, Aponte alaba logo a represión posterior de Pedro Madruga. Pedro Madruga era o ídolo do seu nobiliario, o admiraba moito. Que chega tarde, sabedes, non? Porque cando ela envía unha mensaxe para que Pedro Madruga veña a axudalas para controlar a cidade de Rivadavia, como na época medieval as mensaxes e o transporte era tan lento, pois cando vai Pedro Madruga ali, xa se revolveran os veciños e a mataran. Claro, un sempre se pode preguntar se foi a propósito ese retraso. Eso se me acaba de ocurrir agora, non o tiña aquí no meu esquema. Porque, bueno, o castelo de Souto Maior non queda tan longe da cidade de Rivadavia. A ver se ele interesaba máis que desaparecera a cabeza visible do señorío de Rivadavia, e logo poder, en fin, facerse co control de esa zona, e retrasou, ao mellor, conscientemente, o momento de ir a Rivadavia en axuda da triste deshonrada condesa. Foi moi probablemente, eso hai que decirlo como probable, porque non está en ninguna documentación, non? Desde logo, se chegara antes, salvaba a súa vida, sin dúbida, e seguramente evitaría a revolta. Pero claro, ele, se é que retrasou conscientemente o auxilio á condesa, a súa viaxe a Rivadavia, pois claro, non podría facer a represión que fixo, e a él, para él a represión non era solamente ollo por ollo, non, era unha estrategia calculada para sementar terror e controlar, que era o que lle preocupaba, o sur de Galicia. Fixademos o que día Conte. Iso matar a unos e a outros, cortar pies, e a outros prender, e prendió a Labaz de San Clodio e trájolo por la villa de Rivadavia encima de un asno e unha resta de ajos al pescuezo, e allí cortou la cabeza a Diego Sarmiento. Este Diego Sarmiento é o terceiro sobrinho que tiña Teresa de Zúñiga en Rivadavia, era o señor de Sobroso, e o matou, e iso sí que o sabemos, o matou porque descubriu unha carta, Pedro Madruga descubriu unha carta do arcebispo Fonseca. Pedro Madruga estaba nese momento enfrentado con o arcebispo Fonseca, que se reconciliara cos irmandiños, e descubriu unha carta, como? Dio a un mensaxeiro, mira un grupo de xente con un señor, e dice, pregunto por Diego Sarmiento, e ele só contou a Ponte, e ele dixo, son eu, Pedro Madruga. Leo a mensaxe, se enterou de que arcebispo Fonseca pretendía, según a Ponte,
que Diego Sarmiento pues acabara coa vida de Pedro Madruga, que era o seu grande enemigo no sur de Galicia, o grande enemigo no arzobispado de Santiago. Total, que cortou o pescozo. No nobiliario da Ponto se poñen na boca de Pedro Álvarez o tumidor Pedro Madruga a seguinte palabra, que non habría que dar ninguna casa en pé no sur de Galicia, no obispado de Tui, decía él, máis que a súa. É dicir, que él aproveitaba toda a ocasión para rematou cos Pazos de Provén, cos Valladares, cos Montenegro, con todas as pequenas casas que polo regular eran leales ao arzobispado de Santiago e ao arzobispo Fonseca, e simplemente dunha maneira calculada lle foi cortando o pescozo a todos estes. Aproveitou que Diego Sarmiento, estaba ali en Rivadavia, que estaba ali por a súa amizade coa difunta Teresa de Zúñiga, pero da igual, aproveitou para o seu. Él lle interesaba a represión de Rivadavia porque lle interesaba o control do sur de Galicia, que non solamente era o obispado de Tui, sino como a toda esta ría de hoxe. Claro, isto incluía parte de o que hoxe son as provincias de Pontevedra e as provincias de Orense. Él miraba polo seu. Tamén, no fondo, tamén a traicionou a Teresa de Zúñiga, porque chegou tarde e porque logo fixo unha represión ali que, librándose de enemigos antigos irmandiños, que interesaba. Non sabemos que problemas tiña co abade do mosteiro benedictino de San Clodio. Non o matou, pero, vamos, o humillou en público, supoño que para facer valer a súa propia autoridade, se non tiña un motivo máis concreto. Pois nada máis.